Así comezou o mitin de arranque de campaña electoral do Bloque Nacionalista Galego e así continuou dentro do teatro principal. O BNG non se vende, Pontevedra non se vende, Ence fora da ría. A continuidade de Ence Lourizán marcou sen dúbida este inicio de campaña. Sen embargo, esta situación non impediu que os nacionalistas puidesen mostrar o seu compromiso e ilusión con Pontevedra. E se botamos a vista atrás, podemos pensar como era Pontevedra hai un par de décadas. Era unha cidade en decadencia, unha cidade sen impulso, nen dinamismo, onde moita xente pensaba que o mellor que lle podía pasar era ir vivir a outro lugar. Pero naquel momento os veciños e veciñas de Pontevedra decidistedes poñer en marcha un cambio. Fixéstedes que o BNG chegara á alcaldía e aquí empezaron as cousas a cambiar, a transformarse. E hoxe Pontevedra é unha cidade vanguardista, a cabeza en calidade de vida, un referente de renovación urbana, de mobilidade, unha cidade que aposta pola cultura, o idioma de país. O alcalde mostrouse moi satisfeito co traballo realizado nestes últimos 20 anos e convencido de que o mellor aínda está por vir. A todas as persoas que poden votar o día 26 de maio, pídolles que o fagan exercendo o seu amor a Pontevedra. Que voten por quen lle garanta melloras e avances para Pontevedra. E se creen que Pontevedra empeorou co BNG, creo que deben votar por outra forza política. Pero se perciben que Pontevedra mellorou co programa do BNG, que Pontevedra mellorou co goberno do BNG, pídolles que voten polo BNG, pídolles que voten con amor a Pontevedra por diante. Lores pediu a todos os pontevedreses que non se confíen e que acudan ás urnas o vindeiro 26 de maio para que Pontevedra non volva atrás.